Que tal como están os imos comezar o noso repaso polo Terras de Santiago en Touro, porque ali o Colexio Fonte Díaz acaba de celebrar o pasado domingo seu 40 aniversario. Os tempos foron cambiando moito, pero alumnos, exalumnos, profesores e exprofesores quixeron xuntarse nunha xornada para recordar tempos pasados e presentes. Este é o actual Colexio Público Integrado Fonte Díaz de Touro, o herdeiro do Colexio Nacional de Fonte Díaz, que se inauguraba na capital municipal deste concello un 4 de novembro de 1974. Daquela xurdía unha entidade a partir da unión de 18 escolas unitarias que se suprimían coa fusión educativa. 40 anos leva, polo tanto, este centro formando alumnos. Polas súas aulas pasaron arredor de 1.500 estudantes e, na actualidade, o CPI Fonte Díaz segue a funcionar para acoller os rapaces e rapazas de Touro. Así, conta hoxe en día con 3 unidades de infantil, 7 de primaria e 8 de secundaria, con 37 profesores. O pasado domingo, alumnos, exalumnos, profesores, exprofesores, pais e nais xuntáronse para celebrar o 40 aniversario do Fonte Díaz. Nas instalacións do centro ubicáronse varias exposicións de trofeos, traballos dos alumnos e fotografías do presente e do pasado. A xornada festiva contou, ademais, con varias actividades como representacións teatrais, música ou exhibicións. O peche final da celebración rematou coa actuación da Banda Municipal de Touro. En Mazaricos, grazas a Feiraco, os nenos e nenas poden coñecer realmente de onde ven o leite e que na granxa Busto Corzón o leite ven das vacas. Chegaron á granxa Busto Corzón de Mazaricos cun obxectivo descubrir de onde ven o leite e que, aínda que no País das Vacas poida parecer incrible, son moitos os cativos que creen que o leite nace directamente nun cartón, nos frigoríficos das súas casas ou no supermercado. Para amosarlles que non é así, Feiraco puxo en marcha un programa con actividades tan educativas como lúdicas. Para iso, primeiro fixemos un mural nesta granxa de Busto Corzón de Feiraco. E logo que facemos unha serie de actividades co mundo do leite, co mundo das vacas. Pois primeiro contamos un conto, que é unha historia de amor entre un boi e unha vaca, unha historia preciosa de amor. Logo fan un obradoiro de debuxo, e logo fan o que os nenos realmente as queren ver, que realmente hai que visitar toda a granxa e ver todo o proceso como de onde ven o leite. Primeiro debuxaron as súas vacas e despois víronas in situ na granxa de Feiraco. Esta é a parte da actividade que máis lle gusta aos rapaces, que non saen do seu abraio vendo moito que comen os animais para despois transformar ese alimento en leite. Tamén viron que fai falta o traballo de moitas persoas para que o leite chegue ás nosas casas. Nos o que buscamos nas nosas actividades é que saiban a cantidade de xente que ten que traballar para que o leite chegue ás nosas casas. E que saiban un pouco tamén os produtos que se consumen e todo tipo de actividades que teñen nesta granxa para que as vacas estean o mellor posible, teñamos o mellor produto posible. O programa De onde ven o leite está dirixido a escolares de toda Galicia de entre 5 e 9 anos. Feiraco tamén editou un conto para infantil e outro para primaria sobre o proceso de producción do leite e o traballo da cooperativa. Todos os nenos que visitaron hoxe a granxa de Mazaricos puideron levar os libros como agasallo para as súas casas. En clave deportiva, chegámonos a Ames en primeiro lugar porque o pasado domingo, a pesar de que o tempo non acompañou, celebrouse o Día da Bici, unha xornada na que participaron tanto grandes e pequenos. Ademais, en Bertamirán acábase de presentar un campus de fútbol moi especial porque está organizado pola Fundación Atlético de Madrid.
O Atlético de Madrid está de moda despois da gran temporada realizada este ano, culminada co título de Liga. Pero o club vai máis alá. Así, a través da súa fundación, organiza un campus de tecnificación de verán en 4 concellos da área de Santiago, incluída a capital galega. Os outros son Dumbría, Sanxenxo e Ames. Precisamente neste último municipio, no Pazo da Peregrina de Berta Miráns, acaba de ser presentada esta cita deportiva. Desear que no quede en solo en esta edición, que podamos seguir trabajando de cara ya al próximo año, si en este año pues conseguimos ese éxito que yo pienso que se va a conseguir. Y bueno, y desde aquí pues animar a todos los niños y a todas las niñas también, ¿no?, que puedan participar de nuestro Ayuntamiento de Ames. O campus está dirixido a rapaces e rapazas de entre 4 e 17 anos. Nas instalacións deportivas de Berta Miráns, as datas elixidas para a súa celebración son do 7 ao 12 de xullo, en xornada completa e cun prezo de 240 euros. Esta proposta deportiva chega baixo un lema moi claro: divírtete xogando ao fútbol, e ese é o obxectivo principal. Asomarse, el que non conozca o mundo do fútbol, cómo se puede empezar a trabajar en situaciones técnicas en los equipos profesionales, y todo eso bajo un prisma de tranquilidad y de, bueno, pues de no demasiada intensidad, porque los meses de verano lo que requieren es divertimento. Los niños vienen de los colegios, vienen cansados y necesitan divertirse, y es lo que se les da. Seguramente después de una sesión de trabajo nuestra, el niño dormirá perfectamente porque va bastante castigado. Pero como tienen esa capacidad de recuperarse, al día siguiente vuelven otra vez como si no hubiera pasado nada. As inscripcións no campus pódense facer na páxina web da Fundación Atlético de Madrid ou en persoa na Casa da Cultura do Milladoiro, en o Pazo da Peregrina de Berta Miráns. Falámoslles agora dunha actividade que vai ter como escenario o Pico Sacro en Boqueixón. Este emblemático monte vai se encher o venres día 20 dun montón de nenos e nenas que van participar nun xogo de rol. O vindeiro venres, o Pico Sacro terá uns visitantes moi especiais e será o escenario dunha curiosa iniciativa. O emblemático monte do Concello de Boqueixón acollerá un xogo de rol no que tomarán parte máis de 300 alumnos de educación primaria e secundaria procedentes de 7 colexios galegos. A base deste proxecto está na literatura, e que a idea tómase da triloxía Dragal, da escritora Elena Gallego. Nesta obra aparece a figura fantástica do dragón e as lendas arredor del. Os rapaces e rapazas que participan nesta xornada no Pico Sacro veñen de facer un traballo escolar que consistía precisamente en recoller lendas galegas. No xogo de rol, que partirá do centro de interpretación situado en Lestedo, participará tamén a autora dos libros inspiradores desta iniciativa. Os nenos e nenas transformaránse ese día en membros de varias ordes de cabaleiros medievais que loitarán por levarse o premio, uns medallóns. Na Estrada seguen cos preparativos para unha das súas festas máis grandes, as festas de San Paio, que terán os seus días centrais a partir do xoves 26, pero xa antes vai haber moitas actividades. Hoxe coñecemos algún detalle máis da programación. As festas de San Paio están a punto de chegar á Estrada e a programación conta cun extenso abano de actividades comprendidas entre o sábado 21 deste mes e o domingo 29. Música, exhibicións e deportes son algunhas das citas que se encadran dentro dos festexos. Así acaba de ser presentado o torneo de fútbol 3x3 que se celebrará o día 28 na Alameda Municipal da Estrada. O torneo é a continuidade do que se fixe nos últimos anos, que se estrenaba desde o Departamento de Deportes do Concello, pero bueno, dándolle un toque un poquinho máis, bueno, relacionado co fútbol sala, e sobre todo máis dinámico, para que, bueno, pues, seixa algo que sea atractivo e que perdure no tempo. Vai haber premios, sorteos durante todo o torneo, e bueno, as categorías que van a participar van a ser tres: dúas o sábado pola mañán, que son Benxamín Alevín e Infantil Cadete, e senior, que será o sábado pola tarde. É un clásico das festas, pero nesta edición o torneo terá un componente solidario. A inscripción pasa por entregar un kilo de comida non perecedeira por cada membro participante, que se lle entregará a Cáritas. O prazo para anotarse está aberto ata o día 27, pódese facer en persoa no Departamento de Deportes do Concello da Estrada ou ben a través das redes sociais.
E coa Estrada imos rematar hoxe este espazo porque se acaba de inaugurar unha exposición que nos achega a este concello e que está aquí en Santiago. Tamén nos achegamos a Ames, onde o pasado domingo se celebrou un encontro de palilleiras que reuniu a 400 persoas no quinto encontro de bolillos e labores artesanais.